Este ambiente tan rico en nutrientes sustenta unha gran variedade de especies. Por exemplo, é este un lugar habitual dos ornitólogos para observar distintas especies de aves, especialmente limícolas. Por outra banda, respecto ás comunidades vegetais, e a diferencia dos lugares anteriores, aquí aparecen especies que poden resistir, cando menos, certo grao de salinidade.